En galego, mellor? Vale, pois en galego, entonces. Moitísimas gracias a todos por estar aquí. Gracias ao presidente da Cámara, a Rui, por convidarnos un ano máis, tamén os membros da Cámara, o presidente da Asamblea, os membros das freguesías, en definitiva, a todos vos. Hoxe ven comigo a concelleira de Cultura, María, que está aí sentada, que ven de estar toda a semana cos... Bueno, digo nenos, pero xa non son nenos, xa son rapazotes, porque teñen todos 15, 16, non? Mais ou menos, algún de 17 tamén, non? Sí, algún de 17 anos, bueno, xa son mozos, que estiveron toda esta semana aquí e que vimos antes as cousas que fixeron, tamén o pasaron ben, non só traballaron, constame que tamén o pasaron ben. E tamén está comigo Carlos, que é o teniente alcalde, o concelleiro, digamos, o vicepresidente, versión portuguesa, digamos, que ademais é o concelleiro de Medio Rural do meu concello de Oroso. Bueno, levamos con este hermanamento moitos anos, como ben decían antes, pero é verdade que no 2023 demoslle unha volta a isto. O presidente Maxeu e María falamos sobre a necesidade de avanzar neste proxecto que era o Oroso Goisarte. Entón, eu creo, xa o comentaba en outras edicións, que o máis importante que se ten nunha casa e o que se prioriza sempre nunha casa son os nenos e os maiores. Entón, decidimos no 2024 facer este intercambio xuvenil entre Gois e Oroso. Veñen uns rapaces aquí a pasar unha semana e despois veñen uns rapaces de Gois a Oroso a desfrutar do noso concello e tamén a facer esta inmersión cultural que é, en definitiva, o que é o Oroso Goisarte. Tamén avanzamos un pouquiño máis este ano, que fixemos, bueno, creo que xa viñera un ano pasado o certame de fútbol, o Gois Cup, non? Fútbol Gois Cup. Creo que o ano pasado quedamos de primeiros, este ano quedamos de segundos. Non lles berrei cando volveron, pero eu son unha persoa competitiva e gustame gañar, co cual o ano que ven, Rui, que sepas que vamos a volver a gañar. Fago así porque cos focos non vexo nada, imagino que vos sí que me vedes, non? E despois de facer estas axustes ou estas ampliacións deste convenio que tiñamos, decidimos, ademais, que viñeran, neste caso, por exemplo, este ano, 13 obras de arte aquí a Gois, pero son 13 que vamos a ver despois, que son do noso concello. É dicir, as 13 son rapaces, e tamén algún adulto, que son do noso ayuntamiento, non son de outros sitios, participan nos obradoiros culturais do concello ou nunha escola de pintura que temos ali no concello, que é privada, pero que tamén ten a súa sede ali en Oroso. Polo tanto, creo que, ademais, o título do certamen está moi ben traído, porque fogo, o sea, lume e auga. O noso concello é conocido polos 6 ríos, temos 6 ríos. O noso concello atravésano, somos un concello que no inverno é verdad que temos moita niebla, que ven dada deses 6 ríos que nos atravesan por todas as zonas. Lume, gracias a Dios, non vamos librando, non nos pasou, é verdad que en Galicia ardeu moitísimo ano pasado, nos, a verdad, temos o monte bastante ordenado e vamos librando nese sentido, pero, bueno, non estamos, toquemos madeira, non estamos libres de nada, pero realmente está moi ben acaído. Non somos un concello, para os que non nos conozcades, porque imagino que habrá xente que non nos sitúe, estamos ao ladiño de Santiago, pola carretera hacia Coruña, somos o seguinte concello despois de Santiago de Compostela. A mí gustame decir ao revés, que Santiago está pegado a Oroso, non que Oroso está pegado a Santiago, por unha cuestión tamén de orgullo personal e de orgullo patrio. Bueno, pois Santiago é un concello que está pegado a Oroso, temos uns 8.000 habitantes, é verdad que non é exactamente igual que Gois, nós temos unha población moi nova, temos 1.200 menores de 17 anos. 1.200 dun total de 8.000. Pero creo que este hermanamento, aparte de conocer realidades distintas, sirve para que eses lazos de amistad, porque eu síntome como na casa cada vez que veño aquí a Gois, pois sirva para crear eses lazos de unión entre dous povos irmáns como é Galicia, como é España e como é Portugal. 30 anos é un montón de tempo. Eu teño 35, fago este ano 36, co cual, cando empezou o certame en Gois, eu teña 5 anos. Isto dá un pouco, a veces, as dimensións, parece que 30 anos non é nada, pero, bueno, ao final é unha vida, no meu caso. E creo que cada ano é mellor. Fano, estaba dicindo o comisario da exposición, fano con moitísimo cariño. E iso é o máis importante na vida. É verdade que os medios son necesarios, e os cartos e os recursos, pero cando as cousas se fan con cariño, iso notase. É verdade que este certame de arte en Gois fano con moito cariño e a nós trátanos igual que a todos vos, con moitísimo cariño e con moitísimo mimo. Espero que... Estaba falando agora co presidente, que en setembro fagades grupo tamén, Paula, para que mandes aos teus rapaces a Oroso.
Sabedes que o ano que ven é ano santo, ano xacobeo. No noso concello discurre o camiño inglés, que viñan de Inglaterra, desembarcaban en Ferrol ou en Coruña, en calquera dos dous portos, e viñan andando hacia Santiago. Nós somos a última etapa antes de chegar a Santiago. Quedan aproximadamente uns 12 kilómetros ata a Catedral. Creo que estou convencido que sacaredes ese cupo e que se vai a cubrir e vai a estar enfocado nese ano, non só no arte, que tamén, pero sí nese ano xacobeo, nese ano santo, que o ano que ven teremos que disfrutar, e espero que moitos de vos veñades a facer o camiño porque é unha experiencia única. Para a xente que somos religiosos, pois un sentido espiritual, e para os que non os sodes tamén unha forma de reconciliar con mesmo, incluso ca sociedade, e ver que o mundo non é tan malo como a veces nos queren facer ver ou a veces se ven nos medios de comunicación. Eu non traía nada anotado, porque ora vai me reñir María. É verdade que vos tedes, Rui, sabes que te quero un montón, tedes un montón de protocolo, todo perfectamente organizado, todo perfectamente escrito. Eu anotei así 4 cousas aquí nun papel agora mentre estabais sentado. Non tiña bolígrafo tampouco, tuvo que deixar Paula, creo que era teu, non, Paula? Tuvo que deixar Paula. Somos doutra maneira, pero ao final isto son as familias, non? E ao final estamos hermanados, somos distintos, pero nos queremos con nuestras diferencias. Bueno, nada, decirvos que estades todos convidados a vir a Oroso cando queirades. Somos un concello, como vos digo, ao lado de Santiago de Compostela, un concello acolledor. Temos o Camiño de Santiago, temos a maior vía verde de Galicia, que é unha antigua vía ferroviaria en desuso que se arreglou, 26 kilómetros para pasear, para ir na bici. Temos o Camiño inglés, como decía antes. Temos a Festa da Troita, que é de interés turístico galego. Bueno, un montón de atractivos para virnos a visitar. Estaremos encantados, os meus concelleiros e eu mesmo, de recibirvos cando vos queirades, porque temos un lema no noso concello que Oroso está de moda. Se Oroso está de moda, é verdad que en Gois estás como queres. Moitísimas gracias. Muito obrigada, Sr. Alcaide.